Estamos, sí. Ben, bo día. O Bloque Nacionalista Galego vimos de manter unha xuntanza co Comité de Empresa de Povisa, coa representación sindical do Centro Médico Povisa, na que puxemos en común a enorme preocupación a respecto de como se está a tramitar o novo contrato singular do Sergas con este centro médico, o no que compre lembrar están adscritas 116.000 persoas da área sanitaria, das que entre as que están moitos miles de viguesas e de vigueses. Unha opacidade que non é nova na xestión do Partido Popular da relación do Sergas con Povisa, como demostra o feito de que o Partido Popular se teña negado reiteradamente a atender a demanda do BNG de transparentar a xestión deste hospital que está soportado fundamentalmente con recursos públicos a través da realización de auditorías. É claro que a Xunta do Partido Popular non quere saber o que se fai en Povisa e imaginamos por que razón non queren transparentar esta cuestión. Compre lembrar neste sentido que o propio Consello de Contas nun informe do ano 2019 xa puña de relevo a falla de elementos de cuantificación, de fiscalización efectiva do coste real que ten a prestación de atención sanitaria en Povisa. Dende logo neste contexto, pois é especialmente grave e preocupante que por parte dos Sergas non se estea a dar ningunha información. O contrato, a proposta contrato que se ten xirado a dirección privada de Povisa non é de coñecemento público, non sabemos en que condicións se quere acometer esta nova prórroga, esta nova ampliación desta situación absolutamente anormal e singular, no que unha parte moi importante da poboación da área sanitaria de Vigo está sendo atendida por un centro privado, e nese sentido que lle trasladamos ao Comité de Empresa, a representación sindical do persoal deses preto de 1.500 traballadores e traballadoras de Povisa, e que entendemos que baixo ningún concepto se pode aceptar que o incremento en casi un 16%, falamos de pasar dun pago de 80 millóns euros ano a preto de 100 millóns de euros ano, 97 millóns de euros cada ano sen IVE, non teña unha repercusión clara na mellora da atención sanitaria. Iso exixe, como vimos demandando dende hai moito tempo por parte do BNG, que hai que asegurar que en Povisa se apliquen exactamente as mesmas ratios de persoal que se aplican na rede pública. Non podemos aceptar e non imos aceptar que os Sergas, que a Xunta do Partido Popular, continúe a impoñer unha atención sanitaria a dúas velocidades. As 116.000 persoas que están adscritas a Povisa teñen o mesmo dereito a recibir a mesma atención sanitaria, coas mesmas prestacións, co mesmo persoal que é quen atende aos pacientes que se ofrece na rede pública. Nese sentido, dende logo, o BNG vamos a seguir a despregar iniciativas tamén no Parlamento de Galiza, e eu xa vos deixo coa nosa deputada e portavoz de Sanidade no Parlamento Galego, Montse Prado. Bueno, si por algo se ten caracterizado a política sanitaria do Partido Popular é por actuar para garantir que a sanidade pública, na vez de ser un dereito da cidadanía, se convirta en negocio para empresas privadas, non? E en esa dirección ten actuado nestes últimos 16 anos. Hai un mes, miles de vigueses, de viguesas, de persoas de toda a área sanitaria saliron ás rúas de Vigo exixindo unha reconstrucción da área sanitaria. Unha reconstrucción que significara que toda a poboación da área tuvera asistencia sanitaria hospitalaria nun centro público e solventar todos os déficits que fixo o Partido Popular para que o Álvaro Cunqueiro non fora o hospital que dera resposta a todas esas necesidades. E vemos que, lonxe de tomar nota, o que está facendo é seguir na mesma dirección. E que estamos diante do Hospital Rivera Povisa, o mellor hospital e maior concerto existente no Estado español de prestación pública nun hospital privado, que tiña que ter renovado ese concerto como moi tarde en agosto do ano pasado, xa con unha prórroga de 2 anos, e lonxe de que isto se teña realizado, vemos que estamos en febreiro do ano 2025, estamos con unha inaceptável prórroga luns a luns, cada luns unha nova prórroga. O que ven a demostrar é que son os donos deste hospital privado, que temos que lembrar que é unha multinacional, en este momento Vivalto Santé, con sede en Luxemburgo, en Francia, a que toma as decisións e a que pon as condicións, non? Estamos vendo, polo que sabemos, porque non é público aínda, ese novo contrato pasa de un concerto singular con Povisa a un contrato por servizo singular, tamén por Povisa, ou con Povisa, que aumenta a cantidade dese concerto sin que se justifique en que,
é que evidentemente o que levamos visto en todas as actualizacións é que ese aumento de recursos públicos non están servindo nin para unha mellor calidade asistencial, nin para unhas mellores condicións laborais dos traballadores e traballadoras, nin para que existan mellores ratios, non? Máxima preocupación. E, polo tanto, presentamos iniciativas no Parlamento Galego solicitando que de inmediato se informe que se está negociando. Realmente que de inmediato se informe en que vai consistir ese contrato de servizos, porque todo indica que o que vai a aumento da conta de resultados de Povisa. Queremos que se nos informe, queremos que ese aumento da cantidade de recursos públicos que van para este hospital privado se homoxenice a calidade asistencial como mínimo cos Sergas, a calidade asistencial e, polo tanto, tamén as condicións laborais dos traballadores e traballadoras, as ratios de traballador por doente, é imprescindible que eso sexa así, e tamén exiximos que todo indica, pola información, insisto, que temos, que este novo contrato de servizos vai ser por 2 anos e que de inmediato o Partido Popular na Xunta de Galiza se poña as pilas e actúe para que o conxunto da poboación da área sanitaria de Vigo, que estamos falando de alrededor de 500.000, de máis de 500.000 persoas, teñan dereito a asistencia sanitaria nun recurso público, nun hospital público, sexa absorbendo Povisa ou sendo creando as infraestructuras necesarias para que sexa en infraestructuras públicas. O que non pode ser é, como di moi ben o voceiro do BNG no Concello de Vigo, que haxa 2 velocidades en esa asistencia sanitaria e que vemos que cada paso que dá o Partido Popular é para mellorar a conta de resultados e non para mellorar a calidade asistencial. Non sabemos se o vindeiro luns, que parece que era a última prórroga, se vai a pechar. Antes deste luns 17 o conselleiro dixo que non contemplaba ningunha opción que non fora que presentaran oferta Povisa. Agora din que o 24 é a data límite. En teoría o que acordaron no Consello da Xunta é que entrara en vigor ese novo contrato o 1 de abril, pero o que estamos vendo é que quen decide como, cando, con que cantidades e en que condicións é exclusivamente unha multinacional que non ten por obxectivo dar unha boa calidade asistencial á área sanitaria de Vigo, sino que ten como único obxectivo o negocio e a súa conta de resultados, que o veñen demostrando e que evidentemente eso é así. Fronte a eso, un Partido Popular cómplice e, evidentemente, nós conxuntamente coa veciñanza, conxuntamente co cadro de persoal, imos a denunciar, estamos denunciando esa situación e a exixir a responsabilidade que non está tendo o Partido Popular na Xunta de Galiza.